Hoxe imos comezar unha nova aventura na materia de Ciencias Naturais. O título é Como medramos, onde aprenderemos como os seres humanos cambian ao longo da vida. Desde que nacemos ata que nos facemos maiores, pasamos por varias etapas da vida. A infancia, a adolescencia, a idade adulta e a ancianidade. En cada etapa, o noso corpo cambia e nós medramos. Tamén estudaremos as funcións vitais que necesitamos para vivir. Estas son a nutrición, que nos dá enerxía, a relación, que nos permite sentir e reaccionar. E por último, a reprodución, que asegura que haxa novas xeracións de persoas. Medrar e cambiar é algo natural en todos os seres vivos. Igual que as plantas crecen, nós tamén nos transformamos desde que nacemos hasta que somos adultos. Prepárate para descubrir todo sobre as etapas da vida e as funcións vitais. Será un camiño divertido e cheo de aprendizaxe. Imos aló!